Pois de novo xa estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Pablo Leiva, portavoz do Partido Popular no Concello de Ogrove. Benvido, señor Leiva, como estamos? Moi ben, moitas gracias pola invitación. Encantado, e facía un pouquiño máis dun ano que non viña vostede por aquí a falar de política municipal, pero hoxe, antes de falar da política municipal e analizar a xestión no Concello de Ogrove, temos que falar do apagón. Primeiro enerxético, logo informativo. Como lle tocou vivilo onte e como lle complicou a vida, dende o punto de vista familiar e personal ou profesional. Desde o punto de vista profesional, pois mira, me encontraba traballando no despacho pola mañán e de repente, pois, quedamos sin enerxía, salín ao balcón e resulta que, bueno, estaba toda o típico, non? Sales a ver se tiña feito outros locales ou establecimientos e vimos que me afectou a toda a calle 14. E, bueno, xa viste a xente por fora facendo preguntas, non? É como ver un episodio reciente tamén de corte de suministro que non tiña nada que ver ni con estas dimensións, pois pensamos que sería pasaxeiro, como todo o mundo. 5 minutos, 10 minutos... Sí. E nada, pois que faz? Poñerte a mirar en internet a ver que pasaba, enteraste que é un apagón nacional e incluso con extensión a outros países europeos, non? Portugal, según parece Francia, falamos de Italia... No, pero Francia parece ser que solo tuvo na parte que lle toca nas poblacións cercanas aos Pirineos. Ao final concretouse as zonas, porque eles cortaron, parece ser que cortaron o efecto rebote e o efecto contagio, mellor dito, e entonces conseguiron parar ese apagón, vale? E logo despois, ao principio parece ser que nos perjudicaron e logo despois sí que nos axudaron a restablecer, digamos que a inyectar energía na red para que se iniciara outra vez. Eso é a última información que escoitei de algúns expertos por aí. No momento a información está... Pero vamos, digamos que o chamativo é, con independencia das complicacións que tuvera, e que logo quero que acabe de contalas, que desde as 12:30 da mañán, que cando se produce o apagón, hasta as 6 da tarde non hai comparecencia do presidente, do goberno, e logo ás 11 da noite tamén, pero que non acabou de decir nada. Sí. Bueno, eu creo que aquí a primeira que teria que dicir algo é a presidenta de Red Eléctrica Española, non? Sí, claro. Eu creo que debería ser a primeira, hasta agora eu non escoitei. Exministra do Partido Socialista. Pois eu de momento non escoitei, non sei se a estas horas xa fixo algunha manifestación pública, pero que creo que a primeira persoa que debería sair á palestra explicando isto sería ela. Tranquilidade, pasa isto, respondemos isto. Efectivamente. Había algún comunicado de Red Eléctrica, pero pouco máis. Sí, me refiro, eu creo que hai certo ocultismo coas causas ou motivos que produxo este apagón, que se desvelarán, me imagino nas próximas horas. Ou queremos pensar que así será. Claro, pero vostede, como ademais, como abogado, como experto en dereito, sabe que o da culpa paga, non? O da culpa paga, sí. Entón, a culpa non é... Sí. Ou pagan as compañías de seguros unha vez que quede aclarado cal foi o motivo. Entón, a compañía supoño que non carrá a culpa, non? Moi probablemente, porque esa suele ser a regla xeral. E o apagón, digamos que é informativo non só desde o punto de vista de comunicación, sino desde o punto de vista que se caen as telecomunicacións, empezan a fallar os teléfonos, empezan a fallar as líneas, a eso da media tarde. Efectivamente, o sea, quedamos... E aí sí que hai un vacío. Sí, totalmente. Me refiro avanzado o tempo, pois ao final perdeuse a comunicación por WhatsApp, por teléfono, incluso. Eu puxeme precisamente en contacto ou intentaba poñerme en contacto con meus pais, xente maior, e tampouco tuven que ir en persona hasta a súa casa para ver, efectivamente, para ver como estaban. Bueno, a verdade é que se converteu todo nun caos e nunha incertidumbre, bueno, fundeu o pánico incluso en certas partes da poboación, non? Sí. Porque, según parece, pues incluso hubo acopio de radios, de pilas, de auga... Linterna, auga e papel higiénico. Efectivamente. E conservas, latas. O de sempre. Entonces, bueno, a verdade é que foi unha situación alarmante e preocupante, ou polo menos, a parte das bromas que se facían mentras estuveron os grupos abertos, pero eu considero unha situación moi grave.
é moi seria. E que non haxa explicacións a estas horas cando estamos grabando esta entrevista, que é a media tarde deste martes, sí que preocupa. Por iso eu falo do ocultismo por parte das autoridades competentes, ¿no? Claro. Neste caso, o Goberno de España. Claro. Empezando, como dixen, pola presidenta da Red Eléctrica. Entonces, bueno, a ver si avanzadas as horas, pois nos dan unha explicación. Por lo menos para a nosa tranquilidade. Que non houbera comunicación co líder da oposición, co señor Alberto Feijóo. Núñez Feijóo, vamos. Pois eso non coñecía, cando o lógico... O Xeo denunciou durante toda a mañán que non había habido, que había habido intentos pero de Feijóo hacia o presidente, e logo o presidente parece ser que hacia non sei quen, pero que non había habido ni unha... Pero bueno, eso é... Que non se habían nin falado. É a tónica nas situacións de crisis deste goberno de España, que se producen este tipo de episodios de pouca comunicación co líder da oposición. Que imaxen nos... o Sanxenxo e o Grove, estamos na capital do turismo de Galicia. Que imaxen levamos para fora ou transmite para fora unha situación deste tipo, onde todavía hoxe ás 3 da tarde as televisións a nivel estatal estaban falando de que estacións de tren en Madrid ou en Barcelona estaban colapsadas de xente que todavía non había podido coller o tren para salir e que estaban aí tirados. Bueno, pois eu insisto en que, o sea, a explicación ten que ser a explicación desde o goberno central. Me refiero, nós se gobernamos entidades locales ou mesmo comunidades autónomas, me refiro que non temos, digamos, non legitimación, senón información suficiente para aclararlle á poboación exactamente que aconteceu neste caso, non? E a imaxen que podemos dar, bueno, a imaxen, eu falo en xeral, a imaxen de España, con un goberno que mantén, digamos, na inopia a súa poboación, desde logo, deixa moito que desexar. Non sei o que fixeron Portugal e o que fixo Francia a estas alturas. Non sei se é certo que tamén Italia estuvo afectada, a Alemania, falaban de Finlandia. Eu leín, mentre hubo comunicación, algunha información, pero, bueno, me refiro ao modus operandi de Pedro Sánchez, caracterízase por esa forma peculiar que ten de ter informados aos seus cidadanos. En fin, hubo que volver, o único medio de comunicación durante a noite eran a radio a través de aparatos ou no coche ou con pilas, porque o resto... Efectivamente. Caput. Eu me dediquín a dar unhas cantas voltas no coche, tanto para cargar o móvil como para escoitar a radio. Bueno, a única forma de estar comunicados ou informados do que estaba acontecendo, non, nesas horas. Así foi. O coche non era eléctrico, non? non, precisamente non era eléctrica. E tiña algo de gasolina ou de gasóleo, non? Tiña. Porque tamén... Non hubo máis remedio. Tamén hubo problemas nas gasolineras, claro. Sí, bueno, isto afectou a todos os sectores, non? E hoxe o alcalde decía que estaban sin agua, no Grove. Eso é o que se iba a decir, porque me desperto sin agua na casa. Despois de estar todo o día, prácticamente 24 horas sin luz, pois eu que vivo na zona de Reboredo, pois nos encontramos sin agua. E resulta que, bueno, que o depósito de San Vicente pois estaba a cero. E, bueno, me refiro que aí non llevamos a botar a culpa hoxe por este problema puntual o alcalde, pero, bueno, hai unha falta de previsión porque é un problema acuciante que sufrimos os veciños do Grove, concretamente agora que eu son de Reboredo, son veciño de Reboredo, que se repite cada verán, e mesmo en Semana Santa, porque non se están tomando as medidas axeitadas para paliar este problema que xa se está convertindo en endémico no Grove desde fai moitísimos anos. Efectivamente, non tiñamos agua, a estas horas non tiñamos agua, ou tiñamos un chiño de agua. Estas horas son as 6:15 da tarde. Pois, fai unha hora e media ou dúas aproximadamente, non había prácticamente agua na casa. Empezaba a haber un fiño, pero ás 8 da mañán non tiñamos unha gota de agua na casa. E vaya lío, non? Porque
ainda que isto non é campaña, non estamos no mes de agosto, pero hai moitos turistas no Grove, e moitos veciños vivindo no Grove, aparte deso, non? Pero, bueno, como viña dicindo, hai un problema, sempre houve no Grove, e hasta o momento elevamos, o Partido Socialista leva gobernando, vai facer 16 anos, ainda que un período intermedio co Partido Popular, como ben sabedes, e nunca afrontou este tema con arroxo e seriedade, e vamos a seguir así ano tras ano se non se toman medidas drásticas. Isto xa estamos no Grove, entramos no Grove. Que está pasando no Grove nos últimos tempos? Inseguridade ciudadana, como se está plantexando esta situación de falta de previsión para a Policía Local e os membros da Policía Local, non? Hombre, non só eso, a ver, aquí, desgraciadamente, estamos sufrindo unha parálise do goberno local en moitos ámbitos da política. O último, pois, é na política de seguridade ciudadana. Como ben saleu na prensa, tivemos unha oleada de roubos nas últimas fechas, que ha dependido en gran medida a falta de dotación policial que temos no Grove, que o vimos reclamando desde fai anos, para que se dote de máis persoal, de máis axentes de policía local, e o alcalde pois parece que non atende a razóns e non fai os trámites necesarios para a contratación de persoal. Co cal estamos nese círculo vicioso e agora, según parece, se decide, ou di que xa se puxo en contacto coa Escola Galega de Seguridade da Estrada para que nos doten con máis axentes. Bueno, a buenas horas mangas verdes, verdad? Sí, pero isto non é ir ao supermercado. Efectivamente, xa está anunciando que va a tardar meses, pero o que tens que facer é moito antes. Claro. En vista de que levamos anos con este déficit de xentes... necesita formación, necesita efectivamente, isto hai que facelo con tempo. Claro. Non poñerse agora a última hora, poñerse as pilas e todo a correr, e poñerse agora a contratar persoal que, como el ben sabe, vai a tardar moito en chegar ao Grove. Isto é un aspecto máis das políticas que está levando o PSOE no Grove. E, bueno, a min, sinceramente, cóstame deslindar a miña condición de agora falar contigo nesta entrevista, cóstame deslindar a condición de político, representante de un partido político, da condición de veciño do Grove que está a sufrir, como o resto dos veciños, esta mala xestión dos servicios públicos. E o último máis rechamante, pois efectivamente, esta inseguridade ciudadana que nos reinou durante estes últimos meses, ou durante estes últimos días, con máis casos de roubos, amén do vandalismo, do daño ao patrimonio público, ao patrimonio privado, etc. O sea, que estamos convertindo nunha cidade sin lei e dando unha malísima imaxen fora do Grove, non? Fora das nosas fronteiras. Claro. Cantos membros de Policía Local ten o Concello? Que a mí me consta actualmente ten 8. 7 ou 8. 7 ou 8, que claro, bueno. Pero 7 ou 8, pero calquera baixa os turnos. Efectivamente. Entonces, claro. Quedamos en precario. Claro, e os descansos, e as historias, e os fins de semana, e os festivos, e os servicios que prestan, porque non é só vixiancia, sino que un policía municipal, un funcionario, presta moitos servicios de asistencia e de axuda aos veciños. Efectivamente, porque eso é outra cuenta pendiente que teñen, e, bueno, o alcalde como máxima autoridade debería ser o que organice el, xunto evidentemente, co Concelleiro de Seguridade Ciudadana, os turnos, polo menos, mentras non veña máis personal, polo menos organizar un cuadrante correcto para que, como mínimo, se cumplan certas horas, sobre todo nas horas nocturnas. Sí, claro, pero é que xa non salen a máis de 2. Non, é que é prácticamente imposible. E os descansos? Que habría que facer maxia prácticamente para intentar paliar esta situación. É sin personal, evidentemente, é imposible. E isto que? Por aforro económico ou por deixadez ou por... A ver, aforro económico. Partamos da base, Antonio, de que non temos un presupuesto, o que temos prorrogado desde o ano 2022. Me refiero, sin presupuesto non se pode falar de previsión económica. Podemos falar de provisión
puntual de cartos, pero non de previsión económica. Bueno, Hai que empezar por un presupuesto. Pero este é un servicio... É un servicio esencial. Digo eu. É un servicio esencial. Entonces, eu creo que o problema, sinceramente, non é un problema de cartos, é un problema simplemente de voluntade política e de coller o toro polos cornos, basicamente. Estamos ás portas da campaña, pasou a Semana Santa, que abre un pouco o verán e a campaña turística de verán. Como están as playas, como están os paseos, as sendas, o mantemento... Bueno, pois creo que esta pregunta me fixaste na anterior. Sí. Na anterior entrevista. Veu vostede o pasado 2 de abril do ano pasado, 24. Bueno, pois a resposta vai a ser a mesma que demos fai un ano. Temos que recordar. Pois falta de previsión. Pero para a audiencia, non para a audiencia. No, xa, evidentemente. Hai que recordarlo porque é necesario recordarlo. Porque se non recordamos, pois vamos, queda no olvido, evidentemente. Entonces, pues, como sempre, a política de deixadez, de falta de previsión, como sempre, pois nada. Me imagino que teremos socorristas cando este avanzado o verán, me imagino que empezarán as tarefas de limpeza, sobre todo na parroquia de San Vicente, que só limpan en agosto, pois empezarán en agosto a limpar a parroquia de San Vicente para lavar un pouco a nosa imaxe. Pero, insisto, a situación daquela, creo que usin a frase nada nuevo bajo el sol, e ao logo repetir, me refiero que entraron nunha dinámica este goberno de deixadez, parece que están gobernando en piloto automático, dando muestras dun proxecto totalmente esgotado, totalmente, vamos, que estamos ahora mismo no Grove, creo, nunha situación moi crítica. Estamos prácticamente ao 50% da legislatura. Nos quedan 2 aniños, en maio do 27 hai eleccións municipais. Me gustaría que fixera un pequeno balance destos 2 anos. Unha pequena idea para os veciños do Grove e que o resto da audiencia, os de Noia ou os de Pontevedra, lle entendamos. Que se fixo nestes 2 anos? Bueno, pois, de facerse, como digo, pouco. O Pexón como está? O Pexón, que é unha cuenta pendiente de fai moitísimos anos e que non foron quen o goberno local do Grove de aprobalo, pois parece ser que esta vez pode ser aprobado, pero bueno, os retrasos se deberon fundamentalmente a unha serie de defectos que non se detectaron polo equipo redactor. Foi a Xunta, volveu de volta, como vostedes ben saben, e tuvemos que celebrar outro pleno extraordinario para a súa aprobación, na que, por certo, nos abstuvemos porque non estábamos non de acordo con que se aprobase o Pexón, e tampouco promovíamos unha nova exposición pública, conscientes de que eso iba a retrasar a aprobación do Pexón, senón o que non podíamos nos bendecir nin comulgar con elo era con que non se tuvera informada a ciudadanía durante todos estes meses ou anos pasados, na que hubo unha serie de trámites, unha serie de informes da Xunta de Galicia, unha serie de modificacións do Pexón que non se publicitaron nin na base, nin tampouco nin nas redes sociales, nin tampouco na página web do Concello. O sea que, ao final, a xente non foi consciente nin conocedora dos cambios que se fixeron moitos no plan de ordenación xeral municipal do Grove. Entonces, nos abstuvemos porque non podíamos... O lío que se montou na campaña electoral de fai, canto, 10 anos, non? Cando gobernaba Miguel Pérez. Sí, señor. Hai 10 anos. Aproximadamente, creo que foi no 2015, que foi cando ganou as eleccións outra vez o PSOE. Correcto. 10 anos. Pois pasaron 10 anos e o Pexón era motivo, e foi motivo, posiblemente da perda de alcaldía do Partido Popular no Grove. Basicamente, sí. E 10 anos despois estamos onde estábamos. Pois estamos onde estábamos, sin avances, parece que agora, insisto, sí, que parece que vai, pero estando aletargado e metido nun caixón durante todo este tempo,
para evitar a conflictividade social, a impopularidade que a veces acarrexa aprobar un pexón, non? Porque, sí, claro, pero é a única ferramenta de futuro. Efectivamente, hai que ser arriesgado en política. Miguel Ángel Pérez, pois, foi arriesgado, Pepe foi arriesgado, pois, costoulle a alcaldía, por lo menos, parece que de forma evidente. E no resto, decía que non temos orzamentos, como temos as parroquias, como temos o resto de servicios, como temos o convenio, como está o convenio coa Illa da Toxa, e que a Illa da Toxa, eu creo que xe é público de que está perdendo puntos no ranking de Champions League, que sempre foi a Toxa, non? E que unha desas parálisis da que falaba antes, pois tamén se transmiten no tema da política turística, non? Na que o alcalde do Grove se centra na festa do marisco, e non hai nada máis que a festa do marisco, se desbotan proxectos de iniciativa privada moi arriesgados e moi valentes, como foi os concertos de Son do Mar, que tuveron que ir para Cambados, por un puro capricho do alcalde, porque ten unha xenreira personal cos organizadores, e outras iniciativas privadas que non calan no Grove porque o alcalde non quere. Respecto a Toxa, evidentemente a Toxa perdeu moito valor cando se perdeu o tiro de pichón daquela, non? Cando era o gran hotel, e agora, me refero, están realmente... Pero o convenio de mantenimento, eu creo que lle falta... Non existe un convenio de mantenimento. O que hai, vamos a ver, as condicións dese convenio, polo menos a oposición, os partidos da oposición, que non me gusta o término oposición nunca, me refero, non somos coñecedores dese convenio. En todo caso, nós, o día que cheguemos ao goberno, o que vamos a insistir moitísimo é nunha colaboración moi estreita co que é a comunidade de propietarios da Toxa, e nunca habría que descartar que a Illa da Toxa, sea algún día recepcionada polo Concello. Porque, ao fin e ao cabo, todos os viales son de uso público, os parques son de uso público, etcétera. Co cal, creo que o futuro vai a ser o de a recepción da Illa da Toxa por parte do Concello de Grove. Integración de todo, claro. Efectivamente. A Toxa non é un barrio máis. A Toxa é un emblema do Grove, e se conoce o municipio do Grove moitas veces é polo nombre da Toxa. E moito de Galicia. Efectivamente. E moito de Galicia a nivel internacional. Hai acaba de publicar o Faro de Vigo, publica unha entrevista co señor Bea de que vai volver á política para o ano 27. Non sei como, pero ademais fai moita crítica da que vostede acaba de facer sobre a xestión municipal de... É que, a ver, é tan evidente as eivas que temos no Grove que é lógico que prácticamente todos digamos o mismo, non? Que o di tamén a ciudadanía. Pero en eso coincidimos moitos. Pois nada, benvido, inda que eu non son partidario das segundas partes. Eu creo que Freddy, co que teño unha relación personal estreita, incluso de amistad, o valoro moito. Me refero que o seu tempo xa pasou. Eu creo que podría ser un bo concelleiro de deportes. Como están o resto de buques insignias de o Grove? Nos quedan moi pouquiños minutos. Non sei se o Museo da Salga das Moreiras, non sei como está o tema do comercio, incluso da asociación en Grove, se esta nova asociación agora, non sei se isto axuda políticamente ou desde o punto de vista turístico ou non. Non sei que... Me gustaría que fixera un pouco de balance por aí. A aposta do Partido Popular, que eu encabezo no Grove, pois é unha aposta por un apoio ao comercio local, totalmente. Na que o goberno parece que non é consciente dos problemas que está sufrindo o comercio de proximidade. E nós, o día que gobernemos, dende logo vamos a afrontar ese tema porque consideramos que un pobo
sin comercio de proximidade é un pobo sin vida. Entonces, nos vamos a poner toda a carne no asador para apoiar ao comercio local con iniciativas varias que poden ser desde o apoio económico hasta incluso algunha rebaixa en algún tipo de tributo local. E o resto de turismo, decía vostede que non hai campaña, non? É todo marisco e fora do marisco non hai nada. O localismo, como che dixen antes, me refiero aos proxectos que se queren presentar, como foi Pinchano Grove, pois que supuxo un pulso de desestacionalización respecto ao turismo, pois non encontrou apoio do goberno, e de feito este ano xa non se celebrou, cando en anos anteriores tuvera moito éxito e repercutirá moito na restauración do Grove. Señor Leiva, foixenos o tempo, pero ten un minuto para decir o que vostede queira ou que eu me lle preguntei, ou mandarle unha mensaxe aos veciños do Grove. Pois nada, que vamos a ver, mentras hai vida e esperanza, non quero enviar mensaxes negativos, pero eu creo que eu son do lema de que a política cámbiase cando cambian os políticos e nós estamos por cambiar os políticos para que se poida cambiar a política no Grove. Señor Leiva, un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moitísimas gracias e moi boa noite. Pois moitas gracias pola invitación. Boas noites a todos. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos con Pablo Leiva, portavoz do Partido Popular no Concello do Grove, con Mar Rodríguez, vocal de Clúster Turismo de Galicia e, lóxicamente, directora de T-Travel, e con Ricardo Suárez, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Noia. A semana que ven, máis e mellor, se é posible. Boa semana, gracias e saludos.